mort. Atrás tuyo, double kill. Ahí, acá hay uno adentro, acá hay uno adentro. Buena. No querré robarte mi poder. No querré subir adelante. Me llaman Romeo. Chegou a hora. Solta o som.
Chegou a hora. Solta o som. Chegou a hora. Solta o som. Chegou a hora, solta o som. Chegou a hora, solta o som. Chegou a hora, solta o som. Chegou a hora.